Si existe unha relación estreita nos últimos anos, esa é a dos irmáns Vallejo co Porsche GT3. Prácticamente precursores no noso país, con este tipo de vehículos os lugueses acadaron éxitos, títulos e recoñecemento dos rivais, e sen dúbida tamén do público. Vehículo espectacular como a poucos, o Porsche marcou un antes e un despois no mundo dos rallies, especialmente nun certame, o Campeonato de España, onde este vehículo dominou e foi o referente nas últimas temporadas. Pero chegaron os cambios, desta volta cunha nova restricción na admisión que lle fai perder rendemento. Conclusión, procura xeral de novas monturas, de novos aires. Estamos descubrindo unha montura nova, a forma de conducir bastante distinta. A unha semana vista do Rally Serra Morena, terceira proba da temporada no Campeonato de España de Rallys de Asfalto, Sergio Vallejo probaba o seu novo Citroën DS3 R5 co que correrá este ano. Test que tiveron lugar nun tramo preto da localidade portuguesa de Fafe. Ao longo de varias jornadas o piloto galego tivo a oportunidade de se adaptar ao seu novo coche e de realizar diversos asustes de suspensión. Adaptándome ao coche e o coche un pouquinho a min, pero desde logo falta bastante máis a min para chegar ao límite do coche. Todo o que fixemos é para tratar de estar diante. Gañar ou non a veces depende de moi pouco, así que chegar a ese 100% seguro que non é fácil. As rectas son máis largas con este, pero as curvas pasanse bastante máis rápido. Creo que basicamente eso, e a tracción, evidentemente. Entón se pode acelerar antes, pode ir bastante máis atacado, digamos. O obxectivo a partir de agora é esquecer rapidamente os moitos e bons resultados acadados co Porsche. Para mí foron os mellores anos, porque por fin tuve un coche que saía a un rally sabendo que podía gañar o rally, entonces creo que eso como piloto te enche, sobre todo eu que levaba moitos anos con coches que non tiña opción de victoria. Creo que o balance é moi positivo porque gañamos moitas, así que teño, sobre todo con amplia maioría, bons recordos. Para a afección, o recordo de Vallejo e o Porsche 911 GT3 está moi presente. En Córdoba, o piloto lugués tratará de demostrar que cun R5 tamén ten moito que dicir no Campeonato de España de Rallys de Asfalto. Sí, tendo en conta que non fixemos as dúas primeiras, creo que a partir de agora temos que tratar de adaptarnos ben ao coche, en eso estamos agora, e tratar de facer o mellor posible as carreiras que temos agora, sobre todo as 4 que hai antes do verán, tratar de cada vez ir un poquinho máis rápido, e a ver se podemos estar diante e gañar algunha carreira. Non será fácil, evidentemente, pero por lo menos seguir nas carreiras e disfrutar.